Ben, pois, boas tardes. Agradecer aos organizadores destas xornadas que contasen conmigo. Saudar as dúas compañeiras de xornada de hoxe, a Ana e máis a Chus, e agradecerlle a Anxo a presentación. Ben, eu teño que tratar sobre a constitución da literatura ou da escritura nacional. Temos un tempo acoutado, entón o que vou facer é remitir as actas o que ten que ver un pouquiño co que se refire aos contidos polos cales determina Murguía o que é literatura nacional e voume tratar de centrar noutra cuestión que non teño, digamos, tratado en artigos, o anterior sí, que é como se constitúe a literatura nacional como discurso social, como se implanta na sociedade o discurso que Murguía establece. Como imos contrarreloxo, imos directamente á fariña. Manuel Murguía, no capítulo dedicado a Eduardo Pondal en Los precursores, 1886, quedémonos co ano, escribe: «El movimiento fue a la vez literario y político, aunque distintas ambas tendencias se completan». E por movimiento leamos Resurdimento. Un ano antes, 1885, nesa máis que cínica homenaxe a Rosalía de Castro, Emilia Pardo Bazán bramaba: «Tenemos que reconocer que el Renacimiento lleva en sí un germen de separatismo. ¿Acaso será el único fruto político y social deste florecimiento poético?» Este retrato, que fai a taxidermista da cultura galega, a condesa Pardo Bazán, incluíase no volume de Mi Tierra, 1888. Estamos nun mesmo, como vedes, período de 3 anos. Este é o contexto político, temos que citar, que é o escenario pros-República Federal de 1873-74, da cal non nos acordamos moito, pero se houve unha segunda república e que antes houve unha primeira. O fracaso do modelo de republicanismo federal ten 3 grandes consecuencias para o que nos interesa. A primeira, o deserteñamento do propio republicanismo federal que entra en guerra civilismo. A segunda, o nacemento do regionalismo político que empeza a constituir organizacións políticas propias. Por exemplo, o Centre Catalá con Valentí Amirol en 1882, se non recordo mal. E a terceira é que estamos no contexto da restauración borbónica e, por tanto, o intento de modernización do Estado. De acordo? Fronte àquela, o que dicía Borja de Riquerda, feble nacionalización de España, agora ven a forte nacionalización de España. De alguma maneira, esta idea de homoxeneización da cultura española recóllese no discurso de Antonio Cánovas del Castillo de 1882, coñecido como discurso a la nación, que é un discurso aceptado tanto no arco da esquerda como no arco da dereita. É dicir, unha especie de antes unha España roja que unha España rota nun calvo sotelismo a val la letra. 1880 celébrase o primeiro Congreso Catalanista, no cal a lingua ocupa un lugar central. Celébrase o segundo Congreso Catalanista, créase o Centro Catalá, a polémica arredor do valor da lingua entre Almirol e Núñez de Arce. Por lo tanto, a lingua ocupa un lugar de tensión entre os diferentes proxectos que existen. Stuart Hall, nunha reflexión moito máis ampla, facía esta cita, que a homoxeneización cultural, que é o que pretende establecer Cánovas del Castillo no seu famoso discurso, é dicir, a cultura española é a cultura de Castela e o resto son anexos folclóricos nos termos pejorativos que eles teñen, non os que eu quera poñer, son como adornos da cultura española, pero non poden ser axentes propios á altura da que é a castelá. E Stuart Hall di que esta homoxeneización se considera crucial para o mantemento das institucións culturais nacionais. Este é o contexto político, social e cultural no que se produce estas citas de Murguía e de Pardo Bazán. Por tanto, a conformación do discurso literario e a creación, digamos, do campo cultural galego prodúcese nun marco de pugnas, de loitas políticas, ideolóxicas, estéticas, sociais, etc. E, por tanto, póñenos diante dunha complexidade extrema para analizar o Resurdimento ou as figuras que o compoñen. Ramón Maiz dixo nas anteriores xornadas, creo que hai exactamente unha semana, coido, dixo: non hai fase cultural ao referirse ás teses de Miros as Froch. Non hai fase cultural. A cultura é política e está presente en todo momento.
Por outra parte, permítame que reivindique a necesidade de que os estudos socioculturais galegos sexan multidisciplinares, é dicir, que collamos distintas ópticas para estudiar a literatura. Por tanto, na miña forma de velo, temos que apartarnos un pouquiño, que non quere decir abandonar as análises textualistas, as análises inmanentistas, o formalismo, ou, se se quer, as hermenéuticas máis rígidas dos textos. A literatura non é só un autor ou autora, uns libros, uns anos de publicación. E o que trato de explicar é que todo isto forma parte como un elemento máis da complexidade do que significa o Rexurdimento e, por tanto, tamén en relación á constitución da literatura nacional. A mí o que me interesa nesta presentación é entender a literatura como un produto material que se somete ás tensións do seu tempo e, por tanto, estudar que sucede. Para que me entendan, por que Cantares Gallegos se publica no ano en que se publica, como se recibe, quen o aplaude, quen o critica, cantas veces se edita, quen escolma os poemas, por que escolma uns e non escolman os outros. Todo isto ten un razonamento. É complicado, lóxicamente, estudiar todo e, sobre todo, acertar nas conclusións, pero este é un reto, penso, que interesante a nivel académico. O que dicía máis de que a cultura é política, evidenciao as citas que fixen de Murguía e máis de Pardo Bazán. En definitiva, o que pretendo dende este enfoque é superar o que creo que é un exceso de filoloxización da literatura. Alonso Nogueira, a quen agradezo sempre as súas conversas, dicía nun artigo de homenaxe a Xan González Millán, un dos que sempre poñen luz sobre os meus traballos, publicado no último Grial. Temos que abrir a posibilidade de pensar a nación deixando atrás os enferruxados relatos das historias lineais e as identidades estables. É dicir, o Rexurdimento nin é algo lineal que vai de autor, libro, etc., nin todos dentro do Rexurdimento pensaban igual. Poño un exemplo. A poesía religiosa de Saco Arce. Hai quen aplaude porque considera que é unha boa poesía feita en lingua galega polo feito de que este en lingua galega. Hai quen a condena porque consideran que o galego non é unha lingua apta para tratar cuestións religiosas. Ben, antes de seguir, sí que me gustaría, creo que xa comentou Ana e moita máis xente, pero facer esa pequena homenaxe, polo menos da miña parte, a Xosé Ramón Barreiro Fernández, que nos deixou esta voluminosa obra de Murguía e que tamén, de alguma maneira, polo menos a min, alentoume a estudar o século XIX nos primeiros traballos sobre o provincialismo político, a Revolución de 1846, etc. Ben, cando teño ocasión de explicar a época do Rexurdimento nas escolas, sempre trato de facer poñer unha imaxe moi fácil para que elas o entendan, non? Isto de que Luís XIV dixera «L'état c'est moi», o Estado son eu. Pero claro, unha vez que perde a cabeza o seu descendente borbónico, se non hai rei, que é o Estado. Entramos, por tanto, nesa fase en que se emerxe a nación e, en consecuencia, teñen que definir quen compón a nación, como se establece unha nación, que trazos unen a nación. De acordo? Na época previa, non nego que existan outros, digamos, trazos que unan os franceses, pero un dos trazos fundamentais para definir como francés é que son súbditos do rei. É súbdito do rei, non importa a lingua, non importa a xeografía, en certa medida. O que importa é que son súbditos dun rei. Isto todo está moito máis explicado dunha maneira moito máis detallada por Amaguitis nun libro fundamental que é a construción das identidades nacionais. Por tanto, se emerxe a nación, hai que definir o que é a nación. Isto é o que sucede en Francia, en Italia, en Alemanha, agudizado polo contexto das guerras napoleónicas, e a min dame igual se Murguía isto fai 10 anos ou 50 anos despois. O que me interesa destacar é que Murguía entende que nós temos que definir a nación. Este é o propósito que el se marca, como di Juan Compañer, dende os 18 anos. En que se concreta isto? Ben, por un lado, en dúas obras de madurez e, a súa vez, iniciáticas. Por un lado, o Dicionario de Escritores Gallegos, publicado por fascículos en El Miño de Vigo, 1862-65, e, polo outro, a Historia de Galicia. Primeiro tomo, 1865, nese prólogo en que define de maneira taxativa que Galicia é unha nación. Estes dous traballos, os dous libros, o Dicionario e a Historia, teñen a súa base en artigos que publica en La Oliva, 1856-57. Vale?
De algunha maneira, teño que citalo porque casi tamén é unha obriga, o que fai Murguía é desenvolver o temario inacabado que Antolín Faraldo deixara preparado. Por iso non é casual que el diga el primero e el mejor e que o sitúe na apertura de los precursores. Que consigue Murguía ao publicar Dicionario de Escritores Gallegos e Historia de Galicia? No tema histórico, a legitimación, o historicismo, o que fomos, o que somos, o que debemos ser. De alguma maneira, Murguía o que fai é unha lectura política da historia, non é unha relación de datos sen máis sentido, fai unha interpretación política na cal a nosa liña de vida, por entendernos, temos un mito fundacional, os celtas son os que nos fundan, son a nosa base, son tal, chegan os romanos que para eles son como uns imperialistas, ocupan o noso territorio, pero non son nosos, teñamos en conta, logo falaré algo disto, que os romanos son povos mediterráneos, os celtas e os suevos son povos, un caso atlántico, pero sobre todo norteños, entón veñen, digamos, os suevos, de alguma maneira, a liberarnos. Desa consunción nace a Galicia medieval, que para Murguía creo que representa a idade de ouro que ten a Xelmírez á cabeza. De aí que o primeiro texto de prosa de Manuel Murguía, publicado en La Oliva en 1856, de temática, digámoslo así, patriótica, sexa Don Diego Gelmírez, moito máis ampliado na edición de 1898. Por tanto, resumindo, a obra de Historia de Galicia o que lle permite a Murguía é afirmar que nos períodos en que fomos un territorio libre tivemos maior progreso material, intelectual, económico e social. Por tanto, une a idea da liberdade co progreso. Vale? O Dicionario de Escritores Gallegos o que lle vale nesa introdución, longa introdución, é para afirmar que, como somos unha conformación histórica con povos distintos aos de Castela, dá como resultado unha identidade distinta. Nos termos dele de época, temos un Volksgeist distinto do español. Por iso Murguía di, os autores galegos que tratan de imitar o Volksgeist, o espírito popular español, fracasan. A solución é que os escritores galegos, ou os artistas galegos, representen o espírito popular de Galicia. Isto é o que el, de maneira moito máis extensa, explica. Ben, e aquí a lingua xoga un papel central, moi en relación co que sucede noutros lugares de Europa, fundamentalmente moi influído polas teses de Fichte e de Herder. A lingua é o ton íntimo, o máis íntimo das persoas, o que sae de maneira espontánea. Por tanto, é a nosa raizame. A lingua é o que nos vai representar. Por iso, ao longo dos anos, acabará sempre, de alguma maneira reiterativa, dicindo que lingua distinta acusa nacionalidade distinta. Ben, neste mesmo proceso de conformación histórica, temos que ter en conta que Murguía, como diría Raymond Williams, aplica a tradición selectiva. El escolle o que lle interesa para realizar esta biografía da historia de Galicia, de acordo? Temos que telo en conta, porque isto demostra tamén a complexidade. Non é o mesmo os criterios que ten Murguía na cabeza os que poden ter outros autores do Resurdimento. A diferenza que Murguía ten poder consagrador. Sobre isto falaremos un poquinho máis adiante. É curioso que nesta tradición selectiva, curioso e a súa vez interesante de subliñar algo que comentaba agora Ana, que é a importancia do popular. Tedes que pensar que no popular do século XIX de Galicia, e aínda hoxe hai quen se atreve a decir que vivimos na Galicia profunda, eran os bastardos, eran os brutos, eran os ignorantes, eran xente que non valían absolutamente para nada. E Murguía colle di, esta é a nosa base. O que máis desprezado podía ser socialmente, políticamente, etc., el di, esta é a nosa base da nosa cultura. Temos que subila, temos que darlle autoestima ao noso povo, temos que descubrirlle o que somos. Isto é moi interesante porque é exactamente o contrario do que di Emilia Pardo Bazán. A nosa lingua está condenada a estar nun arquivo, nun museo, porque é lingua para hablar con bueyes. O bo de Pardo Bazán é que non ten media tinta, é cristaíña, sábese perfectamente o que pensa. Ben, a literatura é sabido que realiza unha función extraliteraria, máis alá do que é a ficción ou a redacción dun texto. Ten a capacidade de configurar e socializar un imaginario nacional colectivo. Moi fácil para que me entendan, o celtismo. O himno, os celtas, toda a tradición e a mitoloxía. A través da literatura son capaces de alguma maneira, socializalo e que os membros da comunidade galega se identifiquen co celtismo.
E, a súa vez, a literatura ten o poder de cohesión social, porque a xente séntese representada neses textos. E, por tanto, acábanse como de unha maneira virtualmente uníndose. Que pasa? Que a literatura ten, como decía ao principio, un poder tamén político. Saco Arce, en 1878, no prólogo ao libro de Pérez Ballestero, ten que pedir unha excusa. Di que defender a promoción da lingua no implica que sea mi sueño de oro la independencia política. Mi aspiración se limita a que Galicia adquiera con el amor de su lengua el amor de sí propio. É dicir, hai un recoñecemento de que lectura se pode realizar da promoción da lingua galega. No aspecto tamén da literatura é importante a prensa. A prensa é, digamos, como as redes sociais naquele momento, é o que máis forza ten a nivel de institucionalización dun discurso. Ten funcións cohesivas, legitimadoras, canonizadoras, jerarquizadoras, institucionales, etc. etc. Bueno, non me vou enrollar con isto. Outra parte importante da literatura que aplica a Murguía é a recuperación da memoria silenciada. De acordo? De aí salen todo este tipo de libros da Galería de Galegos Ilustres, que aparecen Berea Guiar, Vicente Turnes, Neira de Mosquera, Viceto, Besteiro Torres, e que este dicionario de escritores gallegos responde igual. Xa digo, sempre tendo en conta os criterios de quen o escribe, a quen deixo fora, a quen inclúo. Os precursores creo que é paradigmático neste sentido. Ben, a constitución desta memoria silenciada, é dicir, traer a superficie esta memoria, é un primeiro paso para un proxecto político de construción nacional. O que tú estás establecendo son referentes no pasado, que teñen un papel histórico determinante a nivel político, a nivel religioso, a nivel cultural. Ben, e dentro desto, cal é o papel da lingua? Se a lingua ocupa un lugar privilexiado nas nacións subalternas, quen saiba dominar mellor a lingua ocupará un papel protagonista dentro desa cultura. Vou ben, vale. Por iso, Murguía, como decía, repite tantas veces o de lingua distinta acusa distinta nacionalidade. O, como diría tamén Saco de Arce, honrar e enaltecer unha lengua é honrar e dar prestigio a su pueblo. Ben, na cuestión deste momento da lingua, temos que poñela un pouco en suspensión a aplicación, digamos, do criterio filolóxico. Se aplicásemos únicamente que a literatura galega para estudar o surdimento é que se escribe en lingua galega, deixaríamos o 99% da obra de Murguía fora. E non estamos aquí precisamente para iso. Senón que o que interesa é a distinción que realiza González Millán de nacionalismo literario e literatura nacional. É dicir, na fase de nacionalismo literario que se trata é de apoderarse dos textos que respondan aos intereses dese momento. É dicir, non somos un pobo de ignorantes, somos un pobo con capacidade de creación literaria, etc. etc. Apropianse dos textos. É dicir, a obra de Viceto que está escrita en castelán interésanos, porque reforza determinada identidade ou reforza determinados elementos que nos interesan para o noso discurso político. O salto á literatura nacional en Murguía, na miña forma de velo, dá ao a lingua. Seremos literatura ou seremos lingua ou escritura nacional cando pasemos a escribir en galego e superemos unha fase de necesario nacionalismo literario. É dicir, chegaremos a unha situación de certa normalidade política que nos permita que a literatura non realice digamos, funcións extraliterarias. Bien, Millán tamén di, pareceme interesante, de que esta apropiación dos textos non deixa de ser un proceso social que está en tensión ou que está condicionado polo contexto material, institucional, político e ideolóxico. É dicir, isto daría para explicacións moito máis longas que non é o caso. E agora chegamos, efectivamente, a cando se aplica o criterio filolóxico. Un tipo como Murguía, que non escribiu apenas en lingua galega, di que o que é literatura galega é a escrita en lingua galega. É así. E faino nada máis ni nada menos que en 1857, nun artigo publicado en El Universal. Non hai discusión, porque é tallante. Hai pouco había unha pequena debate na rede sobre o criterio filolóxico, que se fora Carballo Calero, etc. E o século XIX é Manuel Murguía neste artigo publicado en El Universal, 1857. Como dicía, se a lingua é o noso ton íntimo, é o que mellor representa a nosa identidade, ocupa ese lugar cimeiro, é o alicerce da identidade nacional colectiva. Pero que sucede?
que no momento en que el enuncia esta tese, 1857, non se coñecía nin prácticamente case nada da tradición da lírica medieval. Por tanto, topámonos con non somos nada, a nosa historia é un folleto. Que facemos? Esta é unha dos retos do Resurdimento, a produción de textos literarios en lingua galega. En relación a que esta é a fase do nacionalismo literario, o que di Murguía é hai que dotar o pobo galego da conciencia de ser quen somos, utilizar os elementos identitarios de textos escritos en castelán para que nos reforce. Cando teñamos isto creado e, a súa vez, vayamos producindo textos en literatura galega, confluiremos. Este é o deseño que el ten en 1857 e que, de alguma maneira, acaba por consolidarse, a miña forma de velo, coa publicación da obra de Carré Aldao, membro da Cova Céltica, de alguma maneira alentado por Murguía, da historia da literatura gallega en el siglo XIX. Non é o primeiro en aplicar o criterio filolóxico, xa o fai de la Iglesia e Augusto Besada anteriormente, pero creo que está moi en consonancia co que di Murguía, a diferencia de Besada e de la Iglesia. É dicir, chegamos a esta conclusión, xa temos suficiente produción literaria, xa estaban descubertos o cancionero da Vaticana, por tanto, damos este salto. Quere dicir que nos constituamos a como literatura nacional? En certa maneira, pero creo que isto é mellor para as actas para non enredarme moito máis. Débese advertir que a fixación do criterio filolóxico non é algo natural. Nos, hoxe en día, nas escolas, estudamos a literatura galega, un libro de literatura de lingua galega, non se nos pasa pola cabeza que apareza Cela, por decir a un autor desta zona, de acordo? Pero que noutros territorios, por exemplo, de Europa, existen outro tipo de delimitacións da literatura. Pensen vostedes en Irlanda. A literatura irlandesa é únicamente a que se escribe en gaélico. Joyce é escritor irlandés. Noutros lugares, por exemplo, os criterios que se utilizan é a grafía. En países, por exemplo, en que utilizan cirílico ou utilizan grafía latina. Noutros lugares é a religión. Noutros lugares é o nacemento do autor. Noutros lugares pode ser a representación do que falábamos antes, do espírito dese pobo. É dicir, en cada lugar hai un criterio. No noso caso, está fixado o da lingua como criterio, como nomos, que diría Bourdieu nos seus estudios. De acordo? Entón, chegamos ao momento en que se produce o choque, que creo que é o máis interesante, pode ser o máis revelador, de Murguía e Pardo Bazán, porque son dos proxectos, como dicen nas bases de subvencións, de concorrencia competitiva. De acordo? Son dos proxectos que van chocar porque defenden posicións distintas, pero fano dunha maneira aparentemente neutra. Isto, a ver se son capaz de explicarlo, porque ten a súa complexidade. Cando Emilia Pardo Bazán realiza ese discurso na homenaxe a Rosalía de Castro co corpo quente meses despois do seu falecemento, de alguma maneira condena Follas Novas, di, isto non nos vale porque o galego non é unha lingua capacitada para entrar nestas fonduras, e ensalza Cantares Gallegos porque representa, digamos, os pasariños, o paisaxe, o folclore, etc., etc., etc. Ben, o que trata de alguma maneira Pardo Bazán é dicir, sabemos que Rosalía de Castro xa ten un capital simbólico indiscutible para Galicia, apropiámonos. Non vai contra ela, apropiámonos. E unha vez que nos apropiamos de Rosalía de Castro, dicimos, futuros escritores, o vosso exemplo é Cantares Gallegos. Non é Follas Novas. Por iso Pardo Bazán di a poesía de Saco Illarce, está moi ben todo o que escribes de religión en castelán. O galego non vale para falar con Dios. Isto tamén o di. É que o bo de Pardo Bazán é isto, que fala con claridade meridiana. Estes son os proxectos que están enriba da mesa. Vale? Que é o que fai Pardo Bazán para, de alguma maneira, tratar de impoñer a súa forma de concebir o resurdimento, que ela acepta? Preside a Sociedade do Folclore, publica a revista Galicia, publica o libro de Mi Tierra e publica a prosa. Quen son ou que función realizan os protagonistas ou os personaxes da obra narrativa de Pardo Bazán estes anos? O que se marcha a Madrid e quere desenvolver a súa carreira, volve á aldea e é un lugar de brutos, de animais, de xente ignorante, etc., etc., etc. E Murguía dinos, o popular é o noso. E Pardo Bazán di, isto é lingua de museo e para hablar con os bueyes. Como vedes, son dous proxectos en concorrencia competitiva. E non é menor tamén que tamén existe, 5 minutos, vale, que tamén existe un intento de legitimación externa. Pardo Bazán busca o apoio, digamos, dos grandes notables da cultura española do seu momento e Murguía trata de buscalo fundamentalmente en Cataluña, pero tamén na emigración. Creo que algo falará despois Chu sobre isto e algo comentarei un poquinho máis adiante. O que fai Pardo Bazán, cando digo que procura facelo dunha maneira neutral,
é utilizando o termo de Bourdieu do hábitus. É dicir, o normal naquel momento que é o que di Pardo Bazán. Neutraliza, porque este é o normal, é o que ninguén discute, é o que está. Para que vas discutilo? Ben che dado? Pois listos. O que di Murguía é abrir un conflito, dividir a sociedade galega, politizar a cultura, pero que é o que está facendo Pardo Bazán? Xa a tiña politizada, xa a tiña dividida, ela xa estaba facendo, xéntese cómoda e di, aproveitemos que a xente de maneira crítica acepta este discurso e Murguía e compañía que se maten, de alguma maneira, non? Ben, polo tanto, trata de facer da cultura un espazo neutro aproveitándose do hábitus. Isto é o que ninguén discute. Murguía ven a discutir o que non é discutible. Este señor non vale, ven a dividirnos. Isto é, de alguma maneira, o que eu entendo que sucede. Se quedaría para moitísimos debates, e para iso temos un coloquio. Ben, é evidente, por tanto, que existe o poder extraliterario e é evidente que existe a intención política. Claro, por que Murguía triunfa? Por que Murguía triunfa? Pois é curiosísimo, porque, bueno, creo que Chus vai tratar sobre isto. É dicir, Murguía, por un lado, ten, enténdaseme ben, a sorte de ser o home de Rosalía, enténdaseme ben, porque, digamos, que é a persoa que aparentemente está máis preto de Rosalía, coñece a mellor. Porque da relación de Rosalía e Murguía fálase moito das cuestións sentimentais, se se querían ou non se querían, etc. E fálase moi pouco da relación intelectual. Nas propias cartas, das poucas que conservamos de Rosalía e Murguía, fálase moito máis da relación intelectual. Ou se reciben este xornal, ou se reciben este libro, etc. Hai moita, digamos, creo que non digo que sexa tamén interesante, pero creo que hai que centrarse tamén na relación intelectual entre eles. Ten esta sorte e logo ten a sorte do poder legitimador da emigración galega. É a emigración, os mortos de fame que marcharon algún día, os que legitiman a Rosalía de Castro e legitiman, por extensión, a Murguía. Son os que protexan a publicación de follas novas, son os que fomentan a publicación del regionalismo gallego, son os que fomentan o remate da historia de Galicia de Murguía, son os que sosteñen a familia de Murguía de Castro, mortos os pais, etc., etc., etc. O himno, a bandeira, etc. É o gran axente legitimador, non son as escolas, non son as institucións políticas, é a emigración. Bueno, Benixú utiliza unha frase que creo que é moi apropiada, di que, falando dos intelectuais, pero aplicada a Murguía, a forza consagradora de Murguía derívase da propia natureza do personaxe e da investidura pública. A investidura pública. Ben, acabo entón unha última reflexión, que é a necesidade de que tamén prestemos atención ás cuestións da sociabilidade, formal e informal, e a creación, nos termos de Habermas, do que é os espazos de opinión, a creación das esferas públicas, pero fundamentalmente, no caso do Rexurdimento, entendelos como contraespazos públicos que xeran contradiscurso. O que fan os do Rexurdimento, como tratei de dicir nese choque con Pardo Bazán, é de alguma maneira, interrumpir o hábitus, cambiarlle a mentalidade da xente, tratar de crear unha nova hexemonía para que a xente entenda que o normal, como sucede hoxe, é que a literatura galega sexa a que se escribe en lingua galega. Moitas gracias.